Bueno, pois estamos aquí co Leo Arremecájona para que nos conte un pouquiño cales son as túas orixes e por que decidiche cantar en galego ou en bilingüismo armónico tamén, non? Pois, bueno, do galego é un pouco como... eu uso iso para defender, non? A minha lingua é a batalla que máis me interesa, verdad? Bueno, igual é de formación profesional, son lingüista e filólogo e tal, non? Pero é un pouco como que decía Ferrín, que él non é escritor e despois politizado, senón que é a política o que lle facía escribir, non? E a min pásame que se me metí na música e tal, pues, as miñas habilidades técnicas non son moi alá, e claro, non é por facer música, é por protestar. E o que hai de facer non o podo evitar, é que a min gustame as pijas. E o que hai de facer si non o podo evitar, non sei que vou facer para poder comer con elas escarne que son xa nivelado, ni me pene. Sei que vou facer para poder comer con elas escarne que son xa nivelado, ni me pene. Moitas gracias. Que te parece que aportan os festivais á sociedade? Pois son alternativa de ocio bastante interesante, non? Como moitas outras, que si eu, por exemplo, tamén, a pesar de que non fajo música folk, bueno, intentei tocar o tamboril e tal, e a pandereta, gustame moito seráns, por exemplo, non? Creo que é unha forma de ter un punto de encontro pois un poquinho máis humanizado, non? Que outras alternativas de ocio, non? Como 15.000 historias que temos todos na cabeza, non? Hai esta alternativa e se se mantén, eu creo que é porque hai aí un... porque a xente lle gusta, non? Que é un punto de encontro, non? E é maravilla, vamos, a mí encanta me botar o brán de festi en festi, tranquilamente, falando con todo Dios, e é unha boa forma, non? De viaxar, de tamén probar a praia, a montaña, non? Tamén festivais moi guais no interior. Este país é increíble, non? Si, non, está cheo, si te pose todos os fins deste sábado algún país. Claro, entón unha forma de disfrutar, así que non sexa moi masificada, porque sí que os festis moi masificados xa non me interesan, non? Pero así, hasta este tamaño, sí que me parece, a mí, eu disfruto isto, vamos. E xa para rematar, crees que a xuventude está involucrada coa defensa da música galega? Sí, tanto que non creo ni sequera xa que esa unha postura demasiado militante aí, non? Eu conozco moita xente que consume música en galego de unha forma natural xa, non? E eu creo que xa é unha batalla gañada, non? Xa non temos que estar aí dando da brasa. Bueno, algo sí, non? Algo sí, pero eu creo que non é necesario. Igual non cara a nós, sino cara... Sí. Cara a outros, no, ¿no? Que non claro. No lo cortan. É que non nos poden enfrentar co público, non? O público está do noso lado, é dicir, con quen sí temos un problema é coa peña que administra, quen lle chega a xente e quen non, que iso tamén se dá. Parece que é difícil chegar a xuventude cantando en galego e actuando en galego? É que non sei quen é a xuventude. É que mo cidade hai moita. Eu que... ou polos centros, non, dando clase e tal, traballo disso, pois en Balja, pois é o mellor, tes un publicaso, non, pa iso, decir, todo o que se en galego, pois venlles como anelo dedo, o mellor hai outras zonas nas que lle teñen un problema cultural, non, o mellor descubrirse. Igual nas cidades máis, claro. O... Sí, pero non, tampouco, hoxe en día está todo moi, moi mesturado, non? Quero dicir, eu non creo que a dialéctica xa sexa galego-español, non o creo. Eu creo que a dialéctica é a culturización interesada por parte do sistema capitalista e, por outro lado, a resistencia da xente de todos lados, porque tú, se eres de Vigo, é que non podes non ser de Vigo. Iso é así. E se eres de Vigo e non tens nin idea do que pasa a 5 km da túa casa, pois sinto moito, pero é un puto inculto, tío. Sabes? Así de claro. Eu levo a la meira en lo más hondo e eu levo a la lo más hondo, carallo. 4 casas, as escuelas, o turreiro e a pataqueira, o cemiterio onde irán dar os meus osos. Elevo matama en lo más hondo. Eu levo matama en lo más hondo. Si penso en matama, poñome cachondo, porque levo matama en lo más hondo. Elevo rápido de bolsas en lo más hondo. E eu levo rotas en lo más hondo. Si penso lo rápido de bolsas, es que me mondo, porque levo rápido de bolsas en lo más hondo.
E tamén levamos bijo en lo más hondo. Tamén levamos bijo en lo más hondo. En bijo a mi hijo hay moito pijo. Pero son de bijo e non o escondo. Soy de bijo e non lo niejo en lo más hondo. Dendo tu punto de vista, como ves a situación da música galega en xeral? Ben, si temos, por exemplo, este festival, non? Arrevenidas, temos moitos festivais que bueno, que con moitas vicisitudes, hai anos mellores, anos peores, pero hai unha rede de eventos que xa nos gustaría ter hai moitos anos, non? Si, e agora mismo hai iso, parece-me que está ben, parece-me que hai moitos grupos punteiros, que houve tamén ou está habendo un relevo xeracional moi interesante tamén, non? Nada, todo iso son síntomas de vitalidade, non? Que creo que é incontestable, non? Aparte todos os estilos, non hai cada vez, antes sí que existía a reserva india, non? Dos grupos que cantábamos en galego, tal. Agora non, agora compite ao mesmo nivel, eu creo, non? Que vamos para arriba con Coristanco, sí ou no? Cato Tolmas para arriba, vamos! Parece que igual a música galega non está valorada, polo menos dende algúns aspectos. Non é que non estea valorada, non é que non estea valorada, é que a queren afundir. Dicir, date de conta, somos, eu creo que somos a expresión dunha alternativa, non? Dunha alternativa, bueno, falando en termos marxistas, dunha outra infraestructura económica, non? Que está en pugna coa infraestructura económica do capitalismo que nos queren impoñer, porque é unha imposición, non? E entón, non, que xa non é que non nos dean pasta, é que van a combaternos, non? E van a facer todo o posible para que non levantemos cabeza e non sexamos a superestructura cultural, que sexa a expresión desa alternativa, dese outro mundo posible, que sería un sistema, unha infraestructura económica de raíz non capitalista, non? Pois nada, ata aquí a entrevista, moitas gracias polo teu tempo e nada máis, que vaya ben o concerto. Nada, moitas gracias a vos. Voy morto, Uberales. Uberales. Uberales, voy morto. Está dedicada a José Luis Rivas Cruz. O Mini, fosan os ventos a caña. Dios, en definitiva. Se balado casal con 16 5 4 5 8 e a Santa 24 ordes Santa Cruz de Montao queis Gonzalo con cheiro a coello o candidato do PP e agora alcalde de Boi Morto porque me bendiga porque me encontraron Boi Morto Uberales Boi Morto Uberales Uberales Boi Morto Máis de 2000 boimortenses votaron só polo PP 687 en 1248 non chamarlle a iso democracia se que era representación un puto insulto a intelixencia pensas que son parvo e non o pensas que son parvo e non
Sin tomar.